As tropas rusas retoman os bombardeos contra Kharkov e rodean Kiev ao mesmo tempo que anuncian a apertura de corredores humanitarios para evacuar civis. Uns corredores que, segundo Ucraína, levan directamente a territorios controlados polos rusos, tanto polo norte como polo sur. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Non só denuncia Ucraína. A Cruz Vermella di que, por ejemplo, no sur do país, a ruta de evacuación de Mariupol está chea de minas. Sí, por eso es muy importante que Rusia e Ucraína cheguen a un acuerdo sobre los corredores humanitarios. Disto van a falar na tercera rolda de negociaciones entre Kiev e Moscova. Marcos, ¿retomáronse esas conversas? En menos de hora y media, a las 4 de la tarde, hora de aquí, de Ucraína, retomaráse esa tercera nova rolda de negociacións entre Ucraína e Rusia. Será nun lugar indeterminado, non moi lonxe onde nos atopamos, entre a fronteira de Belarús e Polonia. Importante este dato, Belarús e Polonia, que xa é Unión Europea. A guerra obrigou 1.700.000 ucraínas a abandonar o seu país, pero o alto representante para a Unión Europea, Josep Borrell, cree que o drama se vai multiplicar por tres. De como atendelos falan agora os ministros de Exteriores, Alexandre. Sí, a carga dos refugiados está a recaer principalmente en tres socios europeos. Polonia, que xa acolle o 60% destos refugiados ucraínos, tamén Hungría e Eslovaquia. Por iso, os responsables da cooperación internacional europea traballan agora na distribución entre todos os Estados membros entre os 27, pero é que, ademais, Bruxelas lanza unha axuda excepcional de urxencia de 500 millóns de euros para custear roupa de inverno, mediciñas, hospitais de campaña e, por suposto, alimentos a todos estes refugiados. En anos a cestada compra xa puideron notalo, escasean produtos como o aceite de xirasol. Estáse racionando nos supermercados de toda España e tamén nas fábricas de conservas. Mónica. Moita preocupación en conserveiras como esta, na que o 90% da súa producción emprega o aceite de xirasol. Buscan alternativas porque calculan que nun prazo de 15 días poderían quedar desabastecidos. De alongarse esta situación de conflicto, temen que teñan que comezar a facer paros na producción. E as bolsas seguen en caída libre. O IBEX 35 perdía esta mañá o 5%. O petróleo está en máximos, como o gas e a luz tamén. A vicepresidenta económica, Nadia Calviño, admite que os prezos se van disparar. El impacto más directo viene del lado de los precios de la energía. Y tenemos que hacernos a la idea de que esto es lo que viene. Claro, un alza de los precios de la energía que tiene un impacto sobre la inflación. E o mércores remata o prazo para que Alberto Núñez Feijóo presente os avais da súa candidatura para presidir o Partido Popular a nivel estatal. Necesita 100 e vai polos 17.000. Feijóo xa confirmou que, de sair elexido, compatibilizaría un tempo ese posto coa presidencia galega. Nunha entrevista, adiou ata mañá a decisión que podría estenderse, en calquera caso, este mesmo mes. La presidencia de Galicia necesita tiempo completo y la presidencia del principal partido de la oposición también necesita tiempo completo. Las semanas o meses que tarde en incorporarme exclusivamente a la presidencia del Partido Popular en el caso de ganar el Congreso, lo veremos a partir del mes de mayo. E en Santiago produciuse esta mañá un accidente mortal de tráfico. Falecía unha muller de 38 anos que bateu frontalmente co seu coche contra un autobús escolar. Os ceos despexados que temos a esta hora fixeron pagar unha peaxe de madrugada. Moitísimo frío, con temperaturas por baixo dos cero en moitos puntos. Calvos chegou a menos 6 graus, pero tamén Lalín ou Vilalba marcaron menos 4. A protagonista foi, polo tanto, a xeada cos campos e cos coches totalmente conxelados. E cara ás derradeiras horas do día entrará unha fronte activa, os ceos nubraranse e contra a noite empezaremos xa a ter algunha chuvia que mesmo pode ser forte. A neve manténse por riba 2.000 metros. O vento do sur irá a máis con refachos fortes en áreas do litoral e na montaña pola noite.